o acceso ao Servicio de Bombeiros de Vigo non ofrece garantías anticorrupción. É inadmisible que quede en dúbida a honradez dos membros do tribunal porque algún deles poida levar da súa casa preguntas a incluir no exame sen garantías de non habelas compartido. Ou que poida ir ao baño co seu móvil despois de confeccionar o exame ao completo. Xa non é posible corrixir o 100% que sería recomendable. Pero non podemos esquecer que o xefe de bombeiros, presidente do tribunal novamente e membro con voto de calidade, xa foi investigado por esta causa e a conclusión do xuiz sobre o seu grado de implicación non incita a levar a confianza. Saltan todas as alarmas despois de coñecer as intencións de outros membros do tribunal respecto á creación do exame, polo que pedimos a quen competa se podería mellorar as instruccións deste procedimento.